Mañá abre o prazo para inscribirse no curso de iniciación á lingua de signos que se impartirá na Casa da Mocidade da Pobra o día 25 de outubro entre as 10 da mañá e as 2 da tarde. O Concello decidiu volver a apostar por esta iniciativa tras o éxito da primeira edición en colaboración coa Escola Galega de Saúde para Cidadáns. Unha xornada que sabemos no pasado e que tuvo moitísimo éxito, que foi unha xornada onde se vai a iniciar as persoas que estén interesadas na aprendizaxe da lingua de signos, non? É unha xornada que está organizada pola Escola Galega de Saúde de Cidadáns e que vai ser impartida por un docente da Federación de Sordos. Decir que a nós nos encanta este tipo de xornadas porque nos leva a crear unha sociedade moi inclusiva e neste caso non só se van a dar, digamos que as primeiras leccións, non, o primeiro achegamento á lingua de signos, senón tamén a outro tipo de expresións, pois o que pode ser expresión corporal, expresión de espazo, facial, etc., que facilita a comunicación entre as persoas e, sobre todo, aquelas que teñen problemas de audición. Os interesados poden inscribirse ata o día 13 de outubro presentando copia do DNI, tanto no Rexistro Municipal como a través da sede electrónica. Animarvos a todos a participar, xa que é moi sinxelo inscribirse, solamente ten que a persoa interesada presentar a copia do DNI e o anexo 1 que temos aquí no Concello, no Rexistro ou ben por sede electrónica. É unha acción formativa que sempre ten moito éxito. O único requisito sería para participar ser maior de 18 anos, estar nunha situación regular en materia de emprego. O número de prazas é de 25 e adxudicaranse por orde de inscripción.